Bos días, hoxe neste salón de plenos do Concello de Redondela temos o prazer de presentar un evento que se desenvolverá este domingo, ademais durante todo o día, e digamos que dividido en dúas partes. O torneo de esgrima histórica, o primeiro agradecer a presenza de Damián, sobre todo pois a sala viguesa de esgrima antiga, porque consideramos que sempre que se fai un evento, independentemente da colaboración que poda prestar este Concello, que damos por feita, sobre todo ante este tipo de acontecementos deportivos, pero sobre todo polo cariño que se pon, que consideramos que o Concello de Redondela, ademais un pouco pola casuística e a connotación, que sobre todo invito a que se estude a cartelería, porque di moito sobre todo do evento e un pouco o que se pode vencellar esta vila, este tipo de modalidade deportiva. Agradecer pois ese cariño, esa dedicación que fai sempre todo moitísimo máis fácil para organizar ou colaborar. Logo andará el un pouco máis o desenvolvemento un pouco do evento en sí. Eu simplemente animar a cidadanía de Redondela. Habíamos tido unha experiencia fai anos, pero creo que non como vai a acontecer este domingo, e sobre todo o que buscamos darlle continuidade, ter unha presenza, que o Concello e a vila de Redondela se estableza, pois por decirlo de algún xeito, como un circuito dentro desta modalidade, dentro desta esgrima antiga e histórica. Son Damián Troncoso, presidente da Sala Viguesa Esgrima Antiga, e son redondelán de nacemento e de vivenda, e como ben dice Julio, pois fai 3 anos, xusto nesta fecha, a mediados de novembro, pois organizamos o 6º encontro galego de esgrima antiga, que era un encontro, era unha reunión de todas as salas galegas, que se organiza unha vez ao ano en diferentes partes de Galicia. Nos pensamos como facelo aquela vez en Redondela, porque nos acollou moi animosamente, nos deu todas as facilidades do mundo, prestóusenos todo o apoio. Entonces, como resposta, xa entrando este ano, organizamos un torneo a nivel galego, pero veñen xente de Portugal a participar, ven xente tamén de España, entonces tamén queremos reiterar e dar as gracias en ese sentido, traendo un torneo organizado pola nosa sala, que é unha sala de Vigo, pero que ten como segunda casa o Redondela. Entonces, o evento é unha práctica de esgrima histórica. A esgrima histórica é unha disciplina que intenta recupera o que sería as artes marciais históricas europeas, que son as artes marciales nosas. Entonces, dito máis simplemente, cando as armas, as espadas deixaron de ser para duelo, de facerse duelo, se pasaron a unha práctica deportiva, de esgrima de salón, esgrima deportiva, esgrima olímpica, como todos ustedes coñecen. Nós o que intentamos recuperar é a esgrima que se facía antes de deportificación, mediante a recuperación de tratados históricos, de maestros antiguos que nos deixaron escritos as técnicas de combate, dende o siglo XIII ata o siglo XIX, principalmente. Este torneo vai tocar todas as vertentes, porque vamos a facer dentro deste evento tres torneos con 3 armas diferentes. Pola mañá, na pista xunqueira, faremos a disciplina máis antiga, a espada medieval e o escudo broquel, que ven sendo esta espada, unha espada a unha man, utilizada a man con o escudo broquel, utilizándose xuntamente. É a disciplina máis antiga, que comeza no siglo XIII, final do siglo XIII, que teñamos referencias por tratados históricos,
e vai desenvolver ali na pista da Sonqueira. Despois, pola mañán vai a poder a xente acercarse todo o día para ver o torneo, pero tamén vai haber monitores que queden libres para poder darlle clase de forma gratuita, para acercar a xente á esgrima histórica, vale? Para que coñezan as súas artes marciais. Despois, pola tarde, a partir das 3:30 da tarde, trasladámonos, empeza o torneo de espada ropera no pabellón multiusos no pabellón municipal de Redondela. Quero recalcar que é no pabellón o que se chama a Bombonera. O digo porque no Faro de Vigo hubo un error que puxo na Marismas, no outro pabellón. No, é no pabellón antigo, vale? E ali, das 3:30 da tarde, ás 4 empeza o torneo e vai a ser de espada roupera, que é a espada do siglo XVI-XVII. É unha espada que todo o mundo coñece por a película La Triste, Os Mosqueteros. É unha espada típicamente española. De feito, chamase roupera porque é unha espada que se utilizaba de vestir, como hoxe en día temos un bolso, un reloj de complemento. A xente daquela época utilizaba unha espada como estatus social, de feito chamouse roupera por iso, porque era para levar coa roupa, para vestir. E despois deixamos para as 6 da tarde aproximadamente a espada longa, a espada longa a dúas mans. É unha espada que é a espada raíña dos torneos de esgrima histórica. Utilízase a dúas mans, é a espada máis contundente, e digamos que é a comprendida polos cabaleiros medievais, os cabaleiros que iban fundados cun arnés blanco, cunha armadura completa, máis ou menos entre o siglo XV e XVI.